Noia xa está de festa, o pregón de Noemí Fábregas de Hueso pistoletazo de saída ás celebracións de San Bartolomeu. A protagonista reivindicou no seu discurso a forza dunha noia que sempre sabe facer sitio para quen o necesita. Co pregón de Noemí Fábregas comezaron oficialmente as festas de San Bartolomeu de Noia, unha elección que, segundo explicou o alcalde Francisco Pérez, busca recoñecer unha persoa representativa da vila e, sobre todo, o traballo realizado nos últimos meses co Mercadiño Solidario de Pascua. Veciños, veciñas, noieses, noiesas e visitantes. Para os que non me coñezades, eu son Noemí Fábregas. Son daqui. Medrei entre a Barquiña e a Ponte Nafonso, donde nacín na casa de meus avós e donde Clementina, de 92 anos, se encargou na gran parte da miña crianza. Gracias, Mina. Por estas rúas xoguei, medrei, fixen amigos e vivín boa parte das cousas que me trouxeron ata aquí. Noemí recoñeceu que nunca imaginara acabar en riba do palco das festas de San Bartolomeu, pero a súa historia xa forma parte da memoria recente da vila. Paciente de cancro de mama metastásico, decidiu impulsar un mercadiño solidario para arrecadar fondos destinados á investigación. Unha iniciativa que acabou converténdose nun proxecto colectivo coa implicación de comercios, asociacións, familias e persoas voluntarias. Aquel mercadiño naceu por unha razón moi especial. Son paciente de cancro de mama metastásico. E cando a vida me puxo diante desa realidade, sentín que rendirse non era unha opción. Tiña que facer algo, pero non só por min, tamén polas demais mulleres que están pasando polo mesmo, e, sobre todo, polas xeneracións que veñen detrás. O mercadiño conseguiu recadar 2.370 euros para a investigación do cancro de mama metastásico. Noemí quixo deixar claro que o resultado non foi dunha soa persoa, senón dunha vila enteira que se implicou coa causa. Aquela idea foi medrando ata convertirse en algo que superou todo o que podíamos imaginar. Xuntos recaudamos 2.370 euros para a investigación do cancro de mama metastásico. Comercios, o pequeno comercio de Noia, asociacións, persoas voluntarias, familias, amigos de amigos, xente moi diferente. Todo un pobo remando na mesma dirección. Noemí lembrou a súa infancia, o vínculo co mar e coas familias mariñeiras e tamén as mulleres da súa familia, como a súa nai e as súas avoas, que sacaron adiante as casas mentres os homes pasaban meses lonxe navegando. Pero aquela pequena historia tamén di algo de nós, que aquí sempre houve alguén disposto a facer sitio no bote. E eu, moitos anos despois, descubrín que cando me tocou a min necesitalo, Noia tamén fixo un sitio para min. Despois do pregón, as festas continúan cun programa que se estenderá ata o día 26 e que combina tradición, música, actividades infantís e deporte.